convocamos vos a esta reunión para tratar un tema que é un tema complexo, pero ao que lle temos que dar respostas desde o mundo local, sin ninguna dúbida. Está claro que o tema do tratamento dos residuos vai a ser cada vez máis exixente. De feito, xa as normas son moi exixentes, o cumplimento da norma non tan exixente. Pero é certo que tanto a Directiva da Unión Europea do ano 2018 como a Lei Galega do 21 como a nova lei estatal que foi aprobada xa no Congreso dos Diputados e que agora está no Senado, polo tanto, en un plazo moi breve de tempo vai a ser unha obriga, pois fai que teñamos que tomarnos moi en serio o tratamento dos residuos, que é un gran problema a nivel mundial. E, polo tanto, a Deputación de Pontevedra nin quere, nin pode, nin debe estar ao marxen de traballar para dar cumplimento a todas esas normativas, non? O vicepresidente entrará profundamente, non? No que establecen as normas e as novas obrigas que vamos a ter como país a nivel do Estado, que van a ter as comunidades autónomas, que van a ter novas obrigas, tamén que imos a ter os concellos que xestionamos unha parte relevante do tratamento dos residuos, non? Polo tanto, esta reunión pretende dar información sobre esa normativa que tendremos que cumplir, e xa non no medio, non no longo prazo, sino no corto prazo, e por outra parte tamén plantexar cales son as iniciativas que a Deputación de Pontevedra quere poñer en marcha para prestar servicio aos concellos. Nos temos a obriga de prestar servicios aos concellos de menos de 20.000 habitantes. Polo tanto, o que estamos facendo con esta reunión é adiantarnos a todas esas cuestións tan relevantes que nos van a obrigar a cambios sustanciais en todo o que ten que ver co tratamento dos residuos. Así que, grazas por asistir a esta reunión. Nos últimos tempos os convocamos de forma moi habitual porque está habendo moitos cambios, porque está habendo moitas cuestións que afectan aos concellos e nós queremos que todas as decisións que tomemos sexan colaborativas e tamén temos a consciencia de que temos máis capacidade tamén para interpretar as normas, para poñer en riba da mesa propostas, para darlle cumplimento a esas normas e, por lo tanto, o que facemos é cumprir co que creemos que é a nosa obriga, non? Así que, gracias por asistir unha vez máis. Ahora o vicepresidente explicará todas estas cuestións, fará propostas tamén vinculadas a todo o que ten que ver coas novas leis de residuos o que implican, que papel podemos xogar como administración provincial e tamén respostará as vosas dúbidas. Como é un tema árido, o vicepresidente pois tamén pensou que imos facer ás 11:30 unha parada para tomar un café, poder asumir esa información e voltar de novo a poder pois dar máis información pormenorizada a que podades facer as preguntas ou plantexar as cuestións que desexedes e, polo tanto, que vayamos facendo un camiño conxuntamente de forma colaborativa sabendo que estas novas leis as temos que cumprir e que van a ser moi exixentes e que temos que estar preparadas e preparados, non, para poder asumir toda esta nova situación. Eu vou a deixar o vicepresidente, porque o vicepresidente lle gusta estar de pé para falar, cousa que a min tamén me parece que moito máis acaído, te permite máis cercanía e
un movemento máis próximo, eu vou asentarme aí. Cando sexa a hora de ir a tomar o café, me terei que ausentar, porque teño unha sende un pouco complicada estes días, pero que saibades que estamos aquí, non? Para intentar camiñar xuntas e xuntos nun cambio de paradigma a todos os niveis, que ten moito que ver co medio ambiente, que ten moito que ver co cambio climático, que ten moito que ver con un novo modelo de tratamento dos residuos que están tan vinculados, non? A todo o que ten que ver con ese novo modelo que temos que poñer en marcha, entre outras cousas, porque xa non aguanta máis o noso entorno. E, polo tanto, hai que darlle respostas e, ademais, isto tamén vai a supoñer que a sociedade tamén ten que cambiar os hábitos. E nos, como dirixentes políticos, como alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiras, técnicos e técnicas, temos que liderar ese cambio, non? E para eso hai que ser valientes, tomar as decisións que se sean precisas, que do que hoxe imos a falar. Así que, vicepresidente, eu séntome a escoitarte e te escoitamos todas e todos. Bueno, pois, moi bo día a todos e a todas. E comezamos xa, levamos un pequeno de carax pequeno, agardemos poder cumprir o horario, non? Ben, puxenlle ese título á charla, estuve moi elaborado, leído leis, mirando modificacións, mirando documentación, e ao final é tal cantidad que, bueno, vamos a simplificalo, vamos a simplificalo aí, non? Poño-vos tamén o horario, que xa digo que vai con un pouquinho de calax, un pouquinho de retraso, por que os fagades unha idea, non? Mais ou menos xa se dixo, vou intentar explicar. Teño aquí os técnicos, por se despois hai alguna dúbida no coloquio, e despois, sobre todo, acción. A segunda parte nos dedicaremos sobre a base do que dixemos na primeira, e vamos ir a acción. Bueno, creo que a oportunidade da reunión está clara. Pretendíamos facela algún tempo, pero ca COVID, con indeterminacións, cada vez que íbamos a dar vamos alá, resulta que aparecía algún indeterminación que sería longo de contar, interpretacións da normativa absolutamente raras que circulaban por aí, que non nos permitían, pois, por exemplo, coa agrocompostaxe, non quere dicir que eso que estuéramos parados, de feito, bueno, parte xa vos presentaste o das ordenanzas, os estudos e demais, non para facelos, o que se estuvo facendo, pero non o tiñamos suficientemente pechado. A nova lei, pois, estaba en... había borradores, despois a definitiva, bueno, con as enmendas que pasou polo Congreso, pois, bueno, xa cambiou bastante. En estes momentos creo que estamos en condicións de ter bastantes cousas claras e poder actuar. Ben, entón vamos que a primeira parte, que cando pon revolución, é que é unha revolución, non é unha exageración, é unha absoluta revolución en cantidad de campos. Ter a mente aberta sobre o que vamos a dicir, podes discutir, podes analizar, pero porque hai cantidad de cousas que, debates que houve en outros momentos, que pasaron a historia, absolutamente. Non ten nada que ver co que hoxe sucede, non? Houve toda unha catarata normativa tremendo, que dice que nós estamos facendo o borrador da ordenanza de servizo que para, bueno, facilitar as asistencias técnicas, pois era cada 3 ou 4 meses que mirábamos, non, este xa non está autorizado, saleu este decreto, saleu non sei canto, saleu esta orden, saleu, bueno, é unha auténtica catarata de normativa. Pero vamos a central, non? Que xa citou a presidenta que a directiva Marco, que modifica a directiva Marco de Residuos de 2008, a lei galega 2021, que é a lei, bueno, o paquete de economía circular da 2015 da Unión Europea, que indirectamente afecta bastante, e a lei estatal que pasou xa polo Congreso cunha votación moi clara, o sea, non sei se foron casi 100 votos a favor e moi pouquiños en contra, non? O sea, que non, moi dificilmente vai a modificarse de maneira profunda.
Este é o marco que quen queira meterse, desde logo, por desgracia, hai moi pouquinha xente que traballa este mundo, pois ten bastante que traballar, non? Pois eu digo, por desgracia, hai moi pouquinhos especialistas disto. Claro, aquí hai unha cuestión de fondo que, digamos, que sucede coas leis ambientais case sempre, non? As leis ambientais, cando se fan, todo o mundo se ven arriba e diga, pouco ambicioso, hai que máis, non sei que, pero depois a hora da práctica parece que non hai ninguna, mecanismo coactivo que obrigue a cumplilas, non? Eu sempre digo o mismo, si cas leis ambientais subera a metade da presión que houve para aplicar a lei de contratos nova, seríamos o país máis avanzado do mundo. Pero sin discusión. Ora, leis ambientais apróbanse despois, bueno, despois ven outra lei que reforza, bueno, e pasa, non? Pero no caso dos residuos, isto supón un cambio absolutamente sustancial. Seguimos. Vamos a ver. As ideas centrais que, leendo a lei, comparando e demais, se ven moi claras, a directiva, a lei e demais, son as seguintes. Abandónase definitivamente o buenismo. Eso de que leías a lei anterior, fomentarás, eso desaparece totalmente. Fomentarás, non sei que, procurarás, nada. O sea, nada de nada. Por qué? Bueno, pois un problema de datos. O real é que vía voluntaria, didáctica, non sei que, fomentando o que sea, non se chegan a cumplir objetivos. É un problema. E o problema, punto, está demostrado e recontrademostrado. Comentaremoslo despois, por exemplo, fixo máis o decreto Ronchi en Italia polo tratamento de residuos que todas as iniciativas habidas por haber, e todas as leis, e todas as... Entón, esa experiencia, polo tanto, pois a Unión Europea, máis Estado, pois definitivamente se abandona isto, non? E claro, correlativamente desaparece a voluntariedade, pasa a voluntariedade, pero a voluntariedade para todos. A Xunta, por exemplo, hasta ahora podía pedir a documentación, recabar, ahora vai ter a obriga de recabala. Os concellos ahora van ter que. E os produtores de residuos, na lei anterior, por exemplo, 22/2011, dicían, os concellos terán que implantar a recollida separada de, pero non poñía que os produtores tiñan que separar, ahora pono clarísimamente, claro, porque senón é imposible, senón é radicalmente imposible. Primeiro, ese é o cambio, o gordo da historia, non? Bueno, ese palabra que é o que poño, ese que poño aí, non? Non vai o... Bueno, eso que poñei ao final, RSCEC, é o nome da lei esta que se aprobou no Congreso, que é a Lei de Residuos e Solos Contaminados para unha Economía Circular. Bueno, están as outras tamén, de outra maneira e tal, está tamén na 6/2021 da Xunta, está xa incluso na 22/2011, dunha maneira ou de outra está. Ben, entón, temos uns objetivos, hai moitos de todo tipo, de reutilización, de reducción, pero, bueno, simplificando, non que queira meterse na lei, mandamos un extrato, mandamos por correo electrónico, que non lera, da que hai máis objetivos, pero, bueno, vamos ao gordo. O gordo, que son, eso, era o 50% no 2020, que non se cumpleu, non? Era agora o 55% no 25, o 60% no 30, e ora a novedade, que se estaba nas leis, a novedade da directiva, máis da lei, esta última, pois é que pon o 65% no 2035. Bueno, o sea, que a data máis próxima que temos é o 25.
Para darvos unha idea do reto que nos enfrentamos, na provincia debemos andar no 13-14, que me acordo, non sei onde está Carlos ou María, debemos andar por aí de media neste parámetro, recicaxe, e os concellos da fase 2, ou seja, os primeiros que se meteron revitaliza, algún chegou a superar o 40%, en certo momento andan no 30 e pico, do máis que a pandemia baixaron un pouco, andan por aí. Pero claro, chegar do 13 ao 55 non é o mismo que chegar ao 30 e pico ao 55. Para que vos fagades unha idea. No Estado español anda no 15-16%, en Galicia anda no 13-14%. Digo cifras reales, pois hai cifras por aí destas falsificadas que conta, por exemplo, a recollida biomecánica de Madrid que conta como separación, bueno, toda unha serie de cousas que non son reales. Que aparte hai transitorias, pero dentro duns anos eso acabase, o sea que falemos das cifras reais. E aquí poño aí, habrá sancións, non me permite. Ah, está moi arriba, onde está? Ah, sí. Habrá sancións, vamos a ver, aquí o mecanismo que discurran, que non creo que sea o máis interesante de hoxe, é que as comunidades autónomas teñen que cumplir cada unha por separados obxectivos e podrán delegar nos concellos ou repartilo entre os concellos. Vale. Cousa que novedosa. E o Estado español xa ten aberto expediente por non cumplir no 20 e ten aberto xa proposta de sancións para a Comunidade Autónoma de Asturias e Canarias, non sei se ao final se detuvo o expediente aberto, non sei se ao final se librou ou non, pero xa está aí. Non, como pasa con isto que sempre, bueno, que ven o lobo, que dixen antes as cuestións ambientais, a legislación ambiental parece que está para non cumplir, despois ao final sempre ven nunha clave endemoniada, non? Está pasando agora, por exemplo, con esta zona de baixas emisións, non? No ano 2015 un expediente de Unión Europea por Madrid e Barcelona, creo que era Valencia, Granada, tal, en observación, non fixeron nada. No 19 mandaron ao Tribunal de Justicia da Unión Europea, chegará a resolución cando cheque. Agora, como non se fixo nada, estaba anunciado que había que facelo, pois agora, na lei de transición ecolóxica de maio do ano pasado, pois ala, todas as cidades de máis de 50.000, bepa, zona de baixas emisións, en plan doste como queira, así, en ano e medio. En ano e medio. Sempre ven ao final enrevesado. Entón, eu non digo que vai haber sancións mañán, porque non o sei, ni son adivinho, ora que vai haberla seguro. En que clave? Ah, xa veremos. Probablemente, na clave máis enrevesada, porque ao final casi sempre estas cousas chegan tarde mal, pero moi enrevesadas, moi fastidiadas. É o que dixen que, en principio, cada comunidade autónoma ten que cumplir os obxectivos por separado, e a que non cumpla, pois é evidente que pasa. E a Xunta, supoño que o seguinte paso vai dar é pasarlle aos concellos. De feito, xa hubo un movimento, non foi só a Xunta, foron casi todas, non todas, pero gran parte das comunidades autónomas. Hubo un movimento que en Consogama, antes estabas adherido a Sogama, non te podías marchar, estabas atado por uns 50 anos, non sei canto. E de repente dixen, os concellos queiran irse, que se queiran ir, que se vayan. Claro, porque se estabas atado a Sogama, se non se cumplía, a quen lle iba ir o paquete era a Xunta. Si é voluntario Sogama, quen lle vai o paquete é a quen ten a responsabilidade e a competencia dos residuos municipais, neste caso, que, serían os concellos. O sea, ese movimento xa se foi hai anos, pero que o fondo era ese, o trasfondo este. Ben, seguimos. Con toda esta revolución que houve, xa digo uns aspectos. Hai unhas modificacións terminolóxicas, aparentemente terminolóxicas, na práctica non son tan terminolóxicas, e algunha teñen moita importancia, como veremos. Desaparece o concepto de residuos sólidos urbanos, que ainda se sigue usando por aí,
xa desaparece a lei do 2011, pero bueno, a directiva Marco pasan a ser municipais. Cal é a razón? A razón, mira, podíamos ir vamos ir pasar despois o PowerPoint ou... María, podemos ir pasar despois o PowerPoint e tal, non? Pero, bueno, entonces, cal é a razón? Bueno, pois é unha razón competencial importante que agora aclararemos, e despois unha razón incluso real, o sea, hai residuos típicamente urbanos sólidos que non son competencia municipal, por exemplo, medicamentos, por exemplo, pois incluso restos de coches, por exemplo, non sei que, e despois hai residuos que non son sólidos que si son de competencia municipal, por exemplo, os aceites usados, por exemplo, tal. Pero esa razón, que xa sería suficiente se cada para cambiar o nome, non é máis importante. Despois veremos cal é máis importante, que aí sí que tamén hai unha auténtica revolución. Bueno, desaparece tamén o concepto de reducción, non se usa, o sea, non é que desapareza a idea de prevención, senón, ou de reducción, senón que se integra dentro da prevención. O concepto de prevención, que é o primeiro na xerarquía de residuos, non? Prevención, reutilización, reciclaxe, valorización e eliminación vertedoiro, vamos. Ben, tamén desaparece o concepto de lixo, non? Son residuos. Os residuos pasan a considerarse como un recurso, non como material refugallo, precisamente o que pretende a lei. E despois fai unha aclaración terminolóxica que nos vai obligar incluso a cambiar a ordenanza, o revitaliza, que tanto, por exemplo, no PRESUG, no Plan de Xestión de Residuos Urbanos de Galicia, como en outros documentos, a compostaxe local, tanto doméstica como unitaria, o pechado ou aberta, como se queira chamar, pois consideraba como prevención. Técnicamente non era, nunca foi prevención, pero consideraba. Ora considera como reciclaxe. Que técnicamente o que? Porque tes un produto que convirtes en outro. Recicla. Non é que o reutilices ou que non sexa un residuo, si é un residuo, que convirte en outra cousa. Técnicamente sempre foi reciclaxe, pero aceptábase. Bueno, eso xa deixa claro e demais. Bueno, son cousas, digo, que a hora da verdad contará como, non como reciclaxe, que non a hora de facer as contas. Ben, máis cousas. E aquí sí que entramos xa en fariña moi novedosa do día a día. Ben, o cambio de residuos sólidos a residuos municipais ten de trasfondo o que un cambio profundo nas competencias dos concellos. Un cambio profundo. Bastante, o sea, moi profundo. Ora, eu creo que aquí vou parar un poquinho. Entón, aparece non afina, se que existía antes, un concepto que é o concepto de residuos domésticos. Vale. Que son os residuos domésticos tal como está a legislación? Os residuos domésticos son todos os que se producen nos fogares, sexan bioresiduos plásticos ou incluso perigosos, todos os que se producen nos fogares, máis os que xeramos os humanos na nosa actividade persoal. Vale. Son eses, nada máis que eses. Que quere dicir esta segunda parte? Os que xeramos na nosa actividade persoal. Bueno, pois que se traballas nunha oficina, elevas un bocata para alimentarte, o resto do bocata é un residuo doméstico. Todo o resto que se produce na oficina non é un residuo doméstico. Non é, deixase de clasificar os residuos pola tipoloxía, clasificase pola orixe. Por exemplo, se ti, pois unha persoa que traballa de camareiro nun bar e vai comprar uns zapatos, pois a caixa de zapatos que quere tirar é un residuo doméstico. Ahora, todo o resto que se xera no restaurante non é residuo doméstico. Vale. Entón, as competencias estritas, as que ten obriga de prestar os concellos, son única e exclusivamente os residuos domésticos. Única e exclusivamente. Vale. Ese é un cambio que, bueno, que non está sendo pacífico.
non está sendo pacífico, empeza a haber pleitos ou que sexa, porque despois ten outro correlato que si, por exemplo, unha non sei, pois un calquer tipo de negocio de eu xestiono os residuos pola miña conta, non é fácil obligar a que os nin o concello ten a obriga de prestalo, nin o receptor ten a obriga de non está cautivo. Que iso é unha auténtica revolución. Con respecto aos demais con respecto aos demais residuos, a nova legislación quitoulle totalmente aos concellos, totalmente, a competencia sobre residuos de producción, todos, incluso un taller de cerámica, un taller artesano, todo o que sexa de producción, os perigosos do comercio, que sexa, quitoulle algúns que antes eran municipais. Ahora veníamos un cadro para que se vexe. Quitoullos. E queda como competencia opcional. Xa sei que a historia pesa moito, vai ser moi difícil de aplicar isto, pero isto é que pon a lei. E que aparte, antes ou despois vai ser adaptando. O xestinar o que chama residuos comerciais non perigosos. O que pode xestionar, pode, pero non ten obriga. Claro, con todas as consecuencias que ten. O sea, que ti vas a discutir con un restaurante e di, mira, vas ter que facer isto, non quero, pois pola túa conta. Polas cousas boas e malas que ten. O sea, é un cambio radical. Cambio de unha envergadura tremenda. O sea, que se vai dicir, o outro día falaba con alcalde, e dicía, no, que teño ali, claro, teño que facerlle todo, porque se eu non me quere, e dicir, no, eso non é así xa, Eso é pola vella, Se non quere, vai ter que querer. Ben, seguimos cas competencias. Fixarvos, calei do 98, a lei anterior a todo este paquete da directiva Marco e demais, aquí PO é prestación obligatoria, RO recepción obligatoria. Ben, os concellos, bueno, máis ben era un barullo que non se tiña claro, pero vamos, simplificando isto, non? Os concellos, en principio, tiñan como prestación obligatoria e os produtores recepción obligatoria todo ese tipo de residuos, excepto daquela maneira, depende como foran, pois estes, non? Os residuos perigosos da industria, que depende como fora a producción. Que sería NPSP, non prestación, servicio propio, non? Que ten que facer pola súa conta, non? Vale. Este era o marco no que ainda hoxe nos desenvolvemos, ainda que está cambiado desde 2008 e 2011. O que pasa agora é reforzo moitísimo máis e tal. Ben, pois pasamos a isto. O sea, das oito categorías que prestaba os concellos, de como maneira obligatoria e recepción obligatoria, pasa a que a mitade de prestación voluntaria e recepción voluntaria, pero non é a mitade das categorías, é que tamén é a mitade dos residuos. Mais ou menos é a mitade, senón máis, depende dos concellos, dos residuos que xestiona o concello. Solamente quedan como de prestación obligatoria, recepción obligatoria, todos os dos fogares e os domésticos de comercio e servizos. O resto pode prestarse, como dicía antes, ou pode non prestarse, co que supón, cas consecuencias que supón. Que tanto, si quere marcharse do sistema, ou que ninguén quere marcharse, pero bueno, é outra cousa, ou tamén non podes votar. Bueno, digamos de prestación ordinaria, despois entraría a cuestión da disciplinaria e demais. Ben, pois isto é, comprendese, unha auténtica revolución. Cambia absolutamente todo. Vale. Seguimos.
Que instrumentos lle dá a lei aos concellos? Que instrumentos lle dá? Pois, eu, o máis importante para min nestes momentos, ainda que parece que non, é este. Que eu pon como deber e como posibilidad. O sea, sin información estamos perdidos. Estamos perdidos. O sea, é que é, a información no mundo dos residuos é absolutamente precaria, fragmentaria, e xoga a favor ou en contra. Por exemplo, todos os alimentos, por exemplo, que se ceden a centros sociais, iso conta de maneira positiva no que se para ese na recollida tal. Non hai información no medio dos sitios. Non, todo a roupa, por exemplo, que se tal, que podes dar a Cruz Vermella ou que sea, conta como positivo, como que se parache para reutilización. En algún sitio hai información, se cadra, se non hai información. É un furado absolutamente monumental, e que, aparte, bueno, xa empeza a haber instruccións de como se vai a recoller, que é obrigatorio e demais. Entón, para mí é un instrumento potentísimo, hai que utilizarlo, claro. Pero é un instrumento moi potente, aparte a base para poder orientarte por algún sitio. Se non tens información, sabes que van tanto a so gama, bueno, é como foi, como non foi, como se recolleu, como non sei canto. Bueno, a mí se me pasa pola cabeza, xa sei que é moi exagerado o seguinte, non? Cando foro atentado de... antes, para ir a cambiar unha zancha, para facer un furado nunha rúa, non se pedía permiso, nin se avisaba a policía local, nin nada, non? Vale. Cando foi a partir do atentado de Carrero Blanco, entonces era instrucción a todas as policías locais de que calquer movimento de furar se controlara. Bueno, ao final logramos que non chegue ninguén a furar, a cambiar un cablo que sexa. Non? Bueno, eu non sei se terá que pasar que algún día pois aparezan tres cadáveres, non, que se sepa que foron un contenedor e desapareceron, verdad? Para que haxa algún control do que está pasando con residuos. Porque estamos falando de cousas moi serias. Non xa por control, senón incluso por outras cousas. Pero, bueno, non quero estenderme nisto. Temos que recoller información e obrigatoriamente transmitiría a Xunta. De todo como se recolle, canto, que se separa, como non se separa, etc. Que o de transmitir a Xunta é o de menos, non? Nos, por exemplo, en Revitaliza estamos ya pasando toda a información que recollemos, pasamos a Xunta, pasamos ao Estado. Non pasa nada. Pero digo, para o propio funcionamento. Sin información é absolutamente imposible. Hai preguntas que faz e que buscan por aí, que a xente que está non revitaliza, pois pregunta por todo o Estado, dicir, mira, as panaderías xeneran máis residuos ou menos. Pois non se sabe. Dice, como? Non se sabe en ningún lado. Non. Non se sabe. Por viñar un exemplo. Vale. Que incluso cambia ao longo do tempo, porque antes reciclaban o pan, agora non reutilizaban, bueno, e cambia. A información que temos é que xenera moitísimo, pero non sabemos. Por exemplo, o sea que ter esa información é fundamental. O segundo é a normativa, como sempre, obriga a ter os concellos, máis de 5.000, obriga a ter un plan de... un programa, non? De xestión de residuos, un programa, e chama. Claro, as ordenanzas de servizo e as ordenanzas fiscais. O da normativa, bueno, comentaremoslo despois, estamos funcionando cunhas ordenanzas, basicamente, que son de finales 80, a principios 90, que son delirantes, pero, bueno, son as que hai, que habrá que cambiálas e adaptálas. Por certo, na lei de 2011 decía que todos os concellos terán que adaptar as súas ordenanzas á lei no prazo de 2 anos. Que acabou no 13. Non o fixe ningún no Estado. Por iso digo que as leis ambientais están pa... vamos, non digo a mitade de contratos, a cuarta parte, a sexta parte, calquera, un mínimo porcentaxe, non? Pois seríamos moi avanzados. E despois hai o último instrumento que dota os concellos, que é o do inspección, control e sanción. Absolutamente fundamental. Xa sei que os concellos temos aversión, verdadeira aversión a inspeccionar, a controlar ou a sancionar. Verdadeira aversión. Pero non hai máis remedio. Por que se pon isto? Ben, obviamente por unha cuestión xeral, pero
é por resultados. Resulta que os residuos que pasaron a ser competencias das comunidades autónomas, en estes momentos só con inspección e control, está funcionando bastante ben. Sexan os talleres mecánicos, non? Os aceites, as rodas e demais, sexan os cocedeiros de marisco, acordados que andaba cuncha por aí tirado por todos lados, en cada sitio, eso pasou a ser, e a comunidade autónoma non fixo nada, nin ten servicio a Galicia en outro lado. O sea, podese discutir, máis ou menos todas fixeron o mesmo. E podese discutir se puderon facer mellor ou peor, pero certo é que foron un por un, taca, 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 e o problema está, se non totalmente resolto, bueno, está ben. Experiencia, resultados, datos. Non é posible que funcione sin eso. É dicir, imaginarvos que a recaudación do IBI ou da viñeta fora voluntaria. Se non paga, non pasa nada. Ou que os señales de tráfico foron voluntarios. Dicir, que bonito. Pon 30, bueno, é que pude opinar 50, eu vou como peta. Imaginarvos o que sería. O sea, en isto pasa exactamente igual. Entonces, estos son os instrumentos que dá a normativa para actuar. Ben, seguimos. E hai uns instrumentos indirectos, algo indirectos, digo, que non son da propia administración local, pero que son creo que moi importantes para poder lograr os objetivos. O primeiro, xa dixen antes, que pon a obrigatoriedade de que todo produtor, todo xerador de residuos ten que separar. Non só pon eso, senón que pon a obriga de que ten que deixarse inspeccionar, de que ten que dar os datos. Bueno, obrigatoriedade. O segundo, que tamén vai na mesma línea, que lle pon aos xeradores de residuos que non son domicilios obriga de información, teñen que informar. Claro, unha lei non entra no detalle de si ten que informar tendo a pesa a ele ou pesar, bueno, pero si o pon. Si o pon. O sea que pon un mecanismo para recoller esa información para axudar. O terceiro é os canons por vertedura e incineración. Que creo que dá unha transitoria de 2 anos e tal, pero os por incinerar vai poñer 20 euros por tonelada de canon, a maior coste de incineración, bueno, que coste o que cobre, non? E por vertedoiro son 40. En Galicia casi non hai vertedoiros, pero bueno, si son, bueno, tamén posibilita a comunidade autónoma subilo, non baixalo, pode poñelo. Que evidentemente vai ser un choque, pero axuda a que pode ir por outra vía, porque digamos que esa vía perde o atrativo de que sea máis barata. Que non ten por que ser máis cara as outras, pero bueno, en principio isto perde o atrativo de que sea máis barata. E despois, unha última que pon prohíbe totalmente queimar restos agrícolas ou silvícolas salvo con autorización expresa por motivos fitosanitarios. Toda. Iso, en principio, axuda porque quen ten eses restos, unha de dúas, ou os tritura, os deixa ali, o que sea, ou se ten que desfacerse deles, pois será fácil conseguilos para facer estruturante, ademais. O sea, unha vía que colabora en, de feito, por exemplo, que se o Lousame pues, tuvo problemas graves co estruturante e outro lado, o sea que pode colaborar, non? Bueno, estes son os instrumentos que dá, e seguimos. E danos cartos? Non. Non. Xa sabedes que as leis teñen que ter un sistema de financiamento, non? Se hai custes. En este caso, parte de quen contamina paga. Polo tanto, non hai que financiar nada. É máis, financiar iría en contra ese principio. O sea que, nada. Pero pon 3 anos tal, que as taxas non poden ser deficitarias. Bueno, iso que pon aí é prestacións patrimoniais de carácter público non tributarias. En fin, que a men costou aprendelo, pero bueno, non esta historia. Bueno, é igual, o que se cobra se non é taxa e demais. Non? Bueno, o que antes se chamaba precio público, non era precio público, que era, bueno, en fin. É o que comentaba antes, por exemplo, non? Isto
de non deficitario que uniron, non está no decreto Ronchi do ano 97 en Italia, pois puxolle que non podía ser deficitarias, pero despois por outros mecanismos, ademais resulta que se era deficitaria restábanche tamén a maiores das transferencias do Estado. Pois se dive fixo bolillos, bolillos, o famoso decreto Ronchi. E sabes que o control económico dos concellos tenos a Xunta. Bueno, pois o control económico disto ten a Xunta, que os concellos van ter a obriga de enviar as contas, canto ingresaron, canto gastaron, etc., para isto. Ben, entonces vamos co seguinte, que de sistemas de recollida falamos. Si a lei, si, tamén por digamos, pola experiencia que hai. Entonces, a experiencia que hai é que ningún sistema basado na voluntariedade, sin control, chegou a cumplir objetivos. Probablemente o que máis achegaron foi aquí o Revitaliza. Ningún. Obviamente, se isto tivera sucedido, pois igual recollía, pero non recolle. Por que? Porque non sucedeu. Entonces, aí a clave está no control. A clave está, entonces, sistemas sin control, non dou. Controles poden ser de varios tipos, bueno, ahora comentamos, vale? Pero non dar, o sea, se queremos conseguir resultados, non hai máis remedio que ter un sistema controlado hasta donde sexa, pero cun control bastante férreo. De logo, nada que ver co que estamos facendo ahora, nada que ver. Ben, e aquí nos sistemas, evidentemente algún experto pois igual me podía tirar unhas pedradas e dicir que estar dicindo e demais, pero bueno, para entendernos, os sistemas, primeiro, ten que ter control. Vale. Non digo que o control sea hasta a última casa, da última esquina, a ver que fai cada un, pero ten que ter un control polo gordo bastante serio. Non? E non pensar en imposibles, pois falaremos do sistema de control que non son tan imposibles como tal, pero bueno, polo menos tenos que tal. Ben, e digamos que a discusión é se o control é da propia operativa do sistema ou se o control pode ser, sin ser do operativo do sistema, pode ser fora do propio sistema, ou sea, esto. Entre os que teñen o control o propio sistema, que son os que recomenda a lei, non excluyo os outros, pero son os que recomenda, e recomendo por un motivo elemental, porque foron os únicos que demostraron dar resultados. Estamos falando de resultados, por lo tanto, os que dan resultados. Pois é o porta a porta. Ben, por qué? Porque xa te levo control incorporado. Ou vas tirar ao monte, se te pillan, xe meten un barrazo de non sei canto, senón miran xo que recollen. O sea, o propio sistema xa ten o control, non? Tampouco é tan perfecto como parece ese control, pero é un moi bo control. Control potente. Control potente. Vale. Poño aí debaixo oferta de viaxe a Cataluña, que estamos organizando, tuvemos que paralo pola COVID, de facer un viaxe a Cataluña onde hai varios concellos que sí teñen porta a porta. Sí o teñen. Non é para que, pues, que quixera decir, para que virades como funciona. Dá resultados, pero do 80%, cosas así, O sea, moi bons resultados. Ben, sabemos que tamén as dificultades que ten, non? Primeiro, é bastante traumático, porque te cambiar un día para outro, a implantación, bueno, eso pasa a ser isto, e despois temos a cuestión de que a carteira de servicio disminuye, senón o precio dispárase. O sea, se ahora recolles 3 días a semana, vas a recoller un día cada 2 semanas. Cosas así, porque senón dispárase. Entonces, é unha decisión que, evidentemente, se alguén quere dicir, eu quero de cabeza e que me funcione, porta a porta. Iso seguro. Depois hai un segundo sistema, tamén que é con todos os contadores, todos, non os marróns ou un de tal, todos.
con chave. Non, con chave magnética, control do que se fai e demais. Aquí había que discutir se é mellor caixa unha chave por cada fracción ou se é a mesma. Bueno, porque, bueno, depende, eso xa son cuestións moi técnicas que habría que discutir, non se leva un sistema de pesado, se non leva... habría que discutilo. Pero, bueno, en principio, eso tamén funciona. Eso tamén funciona. Non está tan extendido, pero tamén funciona. Desde logo, sin control e cos contadores abertos, eso sí que está demostrado que é imposible. Está demostrado, polo tanto, non é seguir dicindo. Bueno, e despois, con control extraoperacional, que era unha terceira vía, digamos, máis suave, pero que pode dar resultados, pode darlos, pois sería, vamos a ver, nosas contas que temos é que depende dos concellos os domicilios, polo menos en certas fraccións conflictivas, por exemplo, os bioresiduos, cada vez teñen menos peso total. E os non domicilios superan o que se produce nos domicilios. Vale. Depende como sea, se é máis rural, menos rural, se hai moitos restaurantes, se non hai, se hai super, non hai. Depende de cada sitio. Pero, logo, atrevería a dicir que non hai ningún concello que fora dos fogares non se xenere polo menos o 40% dos bioresiduos. E na maioría pasa o 50 largo, pode incluso pasar o 60. Vale, igual que outro tipo de... Vale. Os datos que temos é que en plan voluntario, o sea, compostero individual, compostero comunitario, separar o que sea, podemos chegar aos 60, 70% de cumprimento. Por aí. Non? Os datos que temos dos concellos, da extensión... Do 50 pásase casi sempre. Pásase casi sempre. Ben, si atacamos o que non son domicilios, que son moito máis fáciles, porque son menos e son estáticos, e podes seguilos, e aparte non lle tes que prestar obligatoriamente. E aparte teñen obriga a pasarche información, e aparte non sei canto. Se aí faz un traballo sistemático con todos, que a veces son institucións, que a lei galega obriga tamén as institucións, e ora esa tamén. A veces son institucións, pois pódense conseguir os objetivos. Pódense conseguir. Evidentemente, é menos traumático. Ora, tamén non ten a garantía de que vas a chegar así, bum, de un día para outro, 80% ou 70%. Iso seguro. Ora, que podes pasar o 50 ou 60, sí. Sí, porque sen facer ese traballo sistemático, nos concellos que empezamos, non? Os que, bueno, as Neves, Mondarí, Mondel Baneario, Vilaboa, pois andaban o 40, sen facer eso pim, pam, pum, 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 non deixaron fora, O sea, pódense conseguir. Ben, ahora, despois pode haber combinacións. Combinacións de, bueno, pois recollo porta a porta pois na hostelería, no resto non, bueno, pode haber variacións, vale? Ahora, o que sí é seguro que non hai máis, Se se queren cumprir os objetivos, non hai máis. Non hai outra posibilidade, Sin control. En orixe, non? Que serían os grandes productores isto, ou control do propio sistema, non hai máis, Seguro. Oga, ya houbera, pero non hai. Non hai. Bueno, entonces, e xa con isto rematamos esta primeira parte, sí. Ben, os ingresos. Muy brevemente, porque non é... non sería o objetivo central, aunque sí moi importante. Ben, eu sei que a maioria dos concellos teñen un déficit tremendo cos residuos. Creo que na provincia de haber dous que non teñen déficit, e despois que o déficit, bueno, podes entender que non teñen déficit, pois cinco ou seis máis. O resto, o déficit que está dando é 40, o 60, o 30, o 70, de todo. Ben. Pero o problema, bueno, se vos dixen antes que vai vir que a obrigatoriedade en tres anos, para despois das municipais, bueno, pois non pode ser deficitaria. Ben, pero temos o risco do déficit, dixen antes o decreto Ronqui. Ou seja,
que empeza a haber medidas que di, se usted é deficitario, pois castigo de outra maneira. Non sei que irá facer a Xunta, que vai ter que votar man deso, ou se habrá algo modificación. Pero todo pinta, seguramente non nos próximos 3 ou 4 anos, pero todo pinta que vai por aí. Todo pinta. Xa sería, non? Xa sería, e demais. Xa digo, en Italia pasou, todos adaptaron, todos, absolutamente todos. Ao final, todos adaptaron. Bueno, no sur, algúns que non, pero vaya, pero no norte de Italia e tal. E depois hai as ordenanzas actuais. Vamos a ver, digo porque se os datos que temos, vamos, as contas que temos, vamos a ver. Dixemos antes que máis ou menos, vamos a dar como media eso, despois cada concello podo variar un 10 ou un 15%, o que se xera nos fogares, o que se xera fora dos fogares anda 50-50. Vamos a deixar esa cifra, sea 48, da igual, máis ou menos anda por aí. Ben, cas actuais ordenanzas, casi sempre os ingresos que se cobran os fogares, sea deficitario ou non, é pasa do 80%, é o que se cobra os outros, non chega ao 20%. A veces o 15%, a veces o 13%, algúns que temos non feito, resulta que tal. Ou seja, que estamos subvencionando os non domicilios. Vale. Ou seja, que isto que se di, non, o temblar, decir, que para que non me sea deficitario igual teño que subir o 50% aos non. E agora pagan 80 e pasan a 120. Pois igual non é certo. Igual non é certo. Moi probablemente non seja certo. Esa cuestión de coller e mirar. Porque estas as ordenanzas que hai agora, todas, estuve mirando todas, bueno, hai algunhas que xa son tremendas, non? Por exemplo, de Madrid, pero bueno, todas que hai por aquí, pois resulta que poñen cafetería hasta 100 metros, 200 euros. Entre 100 e 200 metros, 250. De 200 para arriba, 300. O sea, canto máis xeres, menos pagas. Bueno, a de Madrid pon que en ningún caso se pagará, non sei se máis de 2.000 euros, non sei canto é. O sea, pode ser o hotel máis grande de Madrid con 2.000 camas, como a convención, o que sexa, que pague igual que a pensión da esquina. Vale. Eso ten unha perversión, non é profundamente injusto, ten unha perversión, non ten ninguna relación que a producción, cando a lei, xa da directiva de 2008, insiste en que hai que aproximarse ao pago por xeración. Vale. Cando é ao revés. O sea, pagas menos, pero cando xeneras máis. Entón, aí a idea é que hai que romper, hai que romper con esa dinámica, hai que aproximarse. Ben, a aproximación pode ser, xa porta a porta xa está pesado, xa non sei que está pesado, ou senón, por exemplo, pois unhas contas que temos feitas é que entre 0,7 e 1% da facturación, depois había que axustalo por, non por máis xeneración ou menos, entre 0,7 e 1% da facturación cubriría perfectamente os custes. Estamos falando entre 0,7 da facturación do negocio. Que de IVA paga o 20, o 6, de todo paga máis. E, digamos que, se por exemplo, na pandemia se tuvo que pechar, non factura, non paga. Que factura moitísimo, paga máis. E xa estaríamos nun sistema un pouquinho máis razoável. Bueno, se non é exactamente así, pois sería algo desta forma. Ahora, co actual sistema é imposible, porque ti, se tes, non sei, o que queiras, pois un bar, poñemos, tes un bar ali que vende 2 bocadillos ou 2 cervexas, e outro bar aquí que factura 1 millón ao ano, e paga o mismo, se lle subes, ten a liada. Porque é injusto, claro, aquel igual está pagando demais. Agora está pagando de máis. Entón, aparte, non pode pagar. Igual te la liada. O sea, eso hai que rompelo. Aparte, insista a lei, insista a directiva, insiste, hai que rompelo. Hai que separar. Non pode ser censitario, é menos regresivo, non? Como son agora. Entón, tampouco é ese susto que mi madre, teño que subir e agora cobro 60, agora vou ter que pasar a 120. Non ten por que ser así. Non ten por que ser así. E como é lógico, pois contempla estímulos, bueno, pois sí, o que pague o que composte, por exemplo, rebaixar, contempla tamén a propia lei,
esos estímulos. Bueno, eu esta primeira parte paramos aquí. Non sei se xa tiñades claro, se vistedes cousas que diste que, pero é o que hai. A parte, por desgracia, é o que hai xa hai moitos anos. Non se quixo entender, non se quixo, pero é o que hai moitos anos. Bueno, pois pasamos así un, bueno, para non pisar moito co café, porque pois si que si queredes, se si tendes algunha pregunta, algunha aclaración, pois tanto eu ou que vamos, os Gabriel, María, non sei onde está María, Carlos, onde está? Está atrás, bueno, calquera, pois podemos respondervolo, se non sea moi específica, pois aí tomando café, como queirades. Alguna cousiña? Quedou claro? Asegúrovos que para chegar a isto xa hubo 50, porque se se quere comparar que día lei, que non día lei, que día lei, bueno, podía ser tremendo, non? Claro, aí non podemos entrar. Bueno, pois nada, entonces vamos a tomar o café e despois seguimos. Ben, xa de inicio, na inicio de todo, no que eras a decisión, había un compromiso de bioresiduos e demais que evidentemente non se cumpleu polo motivo, non cumpleu ningún concello, eran moi optimistas, e segundo, pois fallou onde dixemos antes, non? Na obrigatoriedade e demais. Entonces, agora, aquel que era a perspectiva inicial de intentar cumplir objetivos, ter unhas cifras boas, pois, bueno, agora xa é unha obriga legal, o sea que temos que centrarnos aí e reorientamos ou revitaliza para iso. Aparte de todo, outra serie de axustes, de axilidade, de ter... temos unha empresa que para... se hai que facer un despregue nun concello, pode facelo dous meses, non como antes, que íamos así, raca-raca, tardaba un ano, dous ou tres, bueno, toda esta serie de cousas. E toda esa decisión, digamos, reforzamos a decisión, que realmente xa era a inicial, de concentrar os esforzos nos concellos que decidan cumplir. Cumplir, neste momento, xa cumplir os objetivos numéricos. Numéricos, polos métodos que sexan, pero cumplir os objetivos numéricos. E, bueno, seguir facendo todas as... todo o que fagamos, que agora describo, pois dirixidas a axudar os concellos que queiran cumplir os objetivos, a cumplir esos objetivos. Non? E o outro, pois quedará un poquinho postergado, ou, bueno, seguirá, pero non, desde logo, non será unha prioridade. Ben, entón empezamos coa primeira cuestión, que xa está, vamos a ver, necesitamos unha nova xeración de ordenanzas. Todos sabemos como se fan as ordenanzas, non? Tanto as ordenanzas de servizo, que a maioría dos concellos non teñen, ou teñen así, bueno, algún regulamento daquela maneira e tal, como as ordenanzas económicas, non? Ben, xa digo, a lei de tanto a galega, bueno, todas, como a 22/2011 de residuos solos contaminados, xa poñían, como dixen antes, o de facer as ordenanzas. Bueno, novas ordenanzas adaptadas á lei. Non hai ninguna. Topámonos con ese baleiro, quer dizer, que temos... non temos onde copiar, todo o mundo coa unhas ordenanzas copia doutra, non? Outra, esta que está funcionando, entón desadapta, vamos, que é lógico, non? Non vai fazer a nova planta todo porque non tería moito sentido, non? Resulta. Ben, entón, o que fixemos foi sacar unha liña que xa está zanxada, 9 concellos, 7, 9. Levaron concesión, sí. Oito concellos, que a idea era que esos oito concellos fixeran as ordenanzas e servira de planta para toda unha nova xeración de ordenanzas. Que digo, son todas dos anos, principios 90, son por aí entre os anos 87, 97, son todas esas ordenanzas. Tanto as de servicio, as poucas que hai, como de servicio, regulamento, que sea, como, sobre todo, as fiscais, as económicas, que son todas desa época, son todas un disparate, pero, bueno, a ollos doxe son un disparate daquela, pois era o que había. Entón,
Eso xa está. O sea, a Diputación non puxo, non sei se 100.000 euros para eso. É o que dixen antes, non? As ordenanzas de servizos son urxentes, porque senón non arrancamos, e as ordenanzas económicas dan un prazo de 3 anos a lei. Prudentemente dan un prazo de 3 anos para que pasen as municipais, porque, bueno, imagino que será por eso, porque senón non sei exactamente cal é o motivo para que o poña, pero pon. Ben, entón, eso. O que temos que lograr é unha nova... tampouco é caro, quer dizer, que alguén que che faga un pequeno estudo económico, unha proposta de tal, eso, aquí hai unha proposta base feita xa hai meses, non? Que pode servir, hai que adaptarla a certas cousas, tal, xa, non é nada complicado, de feito, pois eso igual son 5.000 euros, 5.000 euros, 7.000, ou se hai algún funcionario ou funcionaria, alguén por ali que lle guste isto e teña mañas, pois pode facer, non é tan complicado. É máis complicada a tramitación, anunciala, todas esas cousas que xa sabedes. Ben, con respecto á información, como dixen antes, é obrigatoria a recollida, é un instrumento potentísimo, non é por obriga, que é fundamental, é pasar de axunta. Oferta de Diputación. Si algún concello ten problemas para montar unha nova APP, montar non sei que, montar non sei canto, evidente, pois a Diputación ofrécese a recoller esa información que se transmite, non? Hai que negociar con cada concello porque cauces e demais e sistematizala e tratala, vale? Esa oferta está aí, xa está facendo con parte dos concellos Revitaliza, se hai que ampliálo, sistematizálo, o que sea, non hai ningún problema. Ben, repito, isto non é a cuestión de dificultad económica máis fastidiada, pero é fundamental. Seguimos. Obrigatoriedade de inspección e control. Isto pode facerse ca policía local, pero habría que darlle alguna formación. Si é necesario, se alguén decide facelo ca policía local ou con funcionarios, ten que ser funcionarios de carreira. Para outras tarefas, igual non facía falta, pero bueno, mellor, se pode ser funcionario de carreira, mellor, se non pode haber líos, que si é interino ou laboral, se ten esa competencia, non, de autoridade ou non a ten, sempre un follón. E a lei pon expresamente funcionarios de carreira. Non sei se o quitarán ou non, pero pon. O sea que... Ben, entón, nos ofrecemos, se que un concello quer ir por esa vía, pois facer un mínimo de formación, se é necesario. Vale? E se non, isto é unha das claves de todo isto. A Diputación, falado, temoslo falado no goberno, temoslo falado cos servizos e demais, estamos en condicións, non é fácil, de montar un servicio de inspección e facer inspección nos concellos que nos delegue esa facultade. Bueno, encomenda de xestión, delegación de facultade, bueno, o que sexa, despois xurídicamente, de forma xurídica, xa se verá. Vale? Claro, isto para nós é moi delicado, entendedes? Porque unha cousa é sacar unha liña de subvencións, se non se presenta ninguén, pois quedan cartas para outra cousa, se presentan moitos das e os que teñen máis puntos, crear un corpo de funcionarios non é o coño. Témolo falado, estamos dispostos a facelo. Ahora, eso supón que temos que saber, pois, quen quere tela, se digo, é obriga legal, pero bueno, cosa que se exerza ou non, quen quere exercela, e despois, pois, que deleguen a Diputación. Entón, pensalo, gustaría nos ter a resposta canto antes, porque, polo menos un gordo, porque, bueno, pois, por modificacións de crédito, bueno, por toda unha serie de cuestións, non, de internas da Diputación. Ben, con respecto a instalacións ou que sea, se vos fixestes, non sacamos ninguna liña de subvencións para material neste mandato. Non foi porque non quixéramos o Revitalizo meter carto, senón simplemente porque aclarar o que estamos aclarando xa aquí, o que estamos dicendo xa aquí, non por onde viñan, por onde non viñan, se tiña sentido
meter cartos, dicir, no, meto cartos para uns composteiros comunitarios, meto cartos para un camión, bueno, sí, pero é por resultados que isto vai nos valer para algo, vamos seguir tal. Entonces, eso foi o que fixo. Entonces, evidentemente, o revitaliza, non se desnaturalizou. O fundamental é os bioresiduos, porque son a mitad dos residuos totais, e dentro deso todo o que sea proximidade, o sea, todo o que sea, non, compostaxe, non, doméstico, pois compostaxe doméstico, todo o que pode ser comunitaria, onde non cheque, pois entraremos co marrón, ou como queira chamar. Entonces, estamos tamén con isto. Que isto foi algo que nos estuvo embrollado bastante tempo, ¿no? Visitamos algunha granxa, visitamos algunhas adegas e demais, a ver as posibilidades de que estas, vamos, dos agrobandeiros o sector do agro, pois cos seus restos recolleran a maiores restos urbanos, municipais, restos municipais, e compostaran xa eles, non, cortar o circuito, o sea, facer o circuito, non, en vez de recollemos os bioresiduos en marrón, no marrón, no que sea, mandámolo á planta, da planta pasa á comercializadora, da comercializadora pasa, non sei que xa o propio, non, que xa o xestione. Evidentemente é moito máis eficiente, abarata custes, e o que estamos vendo as propostas pois son bastante máis barato, bastante máis barato do que está cobrando Sogama e demais. Dificultade, ten que ter unha pureza elevada, non é o que fixa a lei, o 15% ou 20% de impurezas, ou que Sogama tamén fixo 15%, ou que sea, que con iso podo salir con pozo, podo ser calquera cousa, non nos salir nada. Non, claro, se un gandeiro, un agricultor recolle, será para botarlo na terra, non para andar despois con problemas que é isto, que non é. Mas, non? Vale. Vamos sacar unha liña de subvencións para isto. Vamos sacala para... Vamos, para... Están as bases, non sei se... Na próxima xunta de goberno, esta non aquí. Sí, o goberno es que ven, miren aquí, que vamos a sacala para, vamos, para que vayan pedindo as autorizacións, facan a planta, e a partir de aí, pois... Mas, co cual, estamos cubrindo esa parte de que se un concello pon o marrón onde vou, non? Porque esa iniciativa... No, puño unha pequena planta, fago unha planta, o que sexa, pode ser que sí ou pode ser que non, pode ser un problema. Porque despois hai que sostela, hai uns custes, hai o que sea, pode ser que sí ou pode ser que non, non decimos que non, pero pode ser que non. Evidentemente, por exemplo, o biogás, eso seguro que non. Eso sería, ninguén. Hubo tamén propostas de meterse por aí, pero desde logo eso quitando Vigo, se cadra, o resto, nin por tamaño, nin por eficiencia, por nada, non ten ningún sentido, aparte resolvese ben de outra maneira. Ben. Epa. Que pasou aquí? Ben, entonces sí, perfecto, vale. Entonces, cal é a novedade que xa máis ou menos vola adiantei. Vai haber axuda revitaliza, vai haber, vamos facer todos os esforzos que faga falta. Dentro dos límites, hasta ahora normalmente fomos generosos, casi nunca se cumpriron a liña de subvención, casi nunca se esgotou todo o crédito, o sea que tal. Pero como xa concluiré do que se dixo antes, van a estar vinculadas ao cumprimento dos objetivos, o sea, un pouco como son as axudas europeas, o sea que doucho os cartos, pero despois inspecciono e chocaba 2 anos e como non cumpliras, pois tal, porque sea obrigatoriedade para todo. Ben, esa quizás sea a gran novedade do que vamos a facer. Bueno, e agora, pois, chega... Bueno, creo que xa todos pasa pola cabeza, pero permíteme a liberdade de expresarlo aquí. Entón, chegan as decisións que ten que tomar os concellos. O sea, collemos o camiño de cumprir os objetivos ou non. É libre, podo dicir que está moi bonito, pero non me meto nese lío. Vale.
respetable, non o podemos obligar. Os podeis obligar no seu momento, non? A comunidade autónoma e o Estado, non o podemos obligar. O sea, que ir. Ben, ora, entre, si se colle ese camiño, tamén hai que tomar outra decisión. Vamos, o revitaliza ou facémoslo outra maneira. Non conocemos outra que cumprira ou que avanzara, pero bueno, esa decisión de cada quen, obviamente, non vamos a obligar a que faga non pola maneira o revitalice. De feito, hai por aí algunhas propostas de poñer marróns en todos os lados. O sea, hai un problema de recoller disperso e ahora poñemos marróns a outro máis disperso. Bueno, a ver quen aguanta eso. Pero, bueno, evidentemente, non o podemos obligar nin, non, nin tal. Entón, se se toma esa... Vou coller este camiño, pois... hai que escoller o sistema, non ten que estar absolutamente perfilado. Entón, hai que empezar xa a baixar o concreto, a picar pedra no concreto. Entón, que sistema escollemos? Porta a porta, tarxeta, ou combinacións, pero non o gordo, ou vamos a polos, non? A polos singulares, non? A polos productores non, non tal. Eso hai que requerir un mínimo, non é nada. Poño aquí en que non este formalizado nun programa de xestión, porque o programa de xestión trae unha serie de obrigas asociadas que se ten a aprobar a xunta, telo que va non sei que, tens que facer non sei canto, bueno, desta burocracia non multiplicada, que, bueno, se alguén quere facer fantástico, senón, pois, o asunto é que teña claro que quere facer, non? Mais ou menos, non? Ben, entonces, con eso podemos pasar, incluso paralelamente, a ordenanza de servizo. Pasamos a, non, a ordenanza paralelamente, porque a ordenanza ten, e tal, que xa digo, hai, bueno, aquí os... nos revitalice, se vos pode asesorar, os que non estedes con ela, de 3, 4, 5 asistencias técnicas que, bueno, que teñen demostrado que saben do que se trae. Pode calcar, facelo con quen lle dé a gana. Pero, bueno, se queredes ese asesoramento, ademais. E despois, a ordenanza económica, que xa me imagino que ninguén habe a facer estas alturas do mandato. Ninguén. Outra cousa, facer un tanteo, facer contas, sabía que teria que ser isto, eso é outra cousa. Como hai tempo, dan máis tempo, pois non pasa nada. Ben, e hai que tomar unha decisión sobre a información. Trata, procesa o Concello ou non mandades aquí? Ben, e hai que tomar unha decisión sobre a inspección. Implanta o Concello sobre a propia inspección ou delega na Diputación. A oferta está aí. Vale. Entonces, en función deso, pois nos montaremos o non, o con número que sexa. Evidentemente non estamos en condicións de montalo dentro en 15 días. Ora, se caen 4 meses, sí. Non, entre que non se negocia, non se negocia, se modifique, se fai o cursiño de formación e tal, bueno, despois ao arrancar sempre hai esos problemas. É que falta un coche, que sobra, bueno, esas cousas, pero, bueno, en principio, cada 4 meses, 6, bueno, estamos en condicións de montarla. Pero, claro, temos que montarla en baseos, se non se nos presente, se non care ninguén, é absurdo, non? Ou, bueno, o peor sería que alguén dixera que sí, despois cando chega, ahora fazer os papeles, é que non. Pero, bueno, se un non pasa nada, son moitos, nos mete nun lío. Entón, oita, remato, quer dizer, creo que quedou máis ou menos claro, ou eu intentei explicarlo, seguramente deixei moitas cousas oscuras. Entón, aí entendes que con este todo bonito dos colores, non? Información, apoio, é unha obriga, apoio, bueno, é o que acabo de dicir, non? É de control, o revitaliza, vai apoiar todo o que, non? Poñendo ese corpo de inspección que estou dicindo, as ordenanzas, pois, o mismo, xa está en marcha, e os investimentos, pois, tamén, en función deso, pois, poñeremos a cantidad e o faremos. Entón, eu remato, e si me gustaría ter, preguntar o que irades, intentaré aclararlo ademais, ter unha certa panorámica de por onde van os tiros. Non digo por cuestións internas de ir organizando, se que nos metemos co corpo de inspección, non nos metemos, se que sacamos, pues, por exemplo, que decir, para material. Pero si ahora me decides todos, no, mira, está todo moi bonito, pero mira, calma,
pois entón non poño 2 ou 3 millóns de euros para material, porque mire, pois xa está, ahora se me dicir, no, vamos meternos, entón incluso podo forzar a meter máis. Entón, si me gustaría ter unha certa opinión, xa sei que así é moi informal, pero bueno, gustaríame por ter esa posibilidad. Entón, preguntas, aclaracións, dúbidas. Quedou todo tan claro. Si contáramos, por exemplo, con persoal técnico da Deputación para facer labores de inspección, empeza de labores. Bo día, son Rosario, Presidenta de Medio Ambiente de Pontareas. E a miña dúbida aquí... Ahora, ahora. Rosa Covelo, concelleira de Medio Ambiente de Pontareas. Cando estábamos falando de delegación de competencias para inspección nos concellos, a miña pregunta é, sería un tipo de contratación como se fai cos mestres composteiros, é dicir, financiamento o primeiro ano 100%? Non, teñen que ser funcionarios de carreira, non poden ser mestres composteiros. Me refiro se o formato sería o mesmo que o que estamos facendo. Eso sería imposible. Cesión de persoal, eso non é posible. Eso sería, quer dizer, é o mesmo coral ou o mesmo cápulo. O sea, sería delegar aquí, e había aquí un corpo de inspección que iría a decir, oye, pues repásame todos os bares, ou repásame tal, ou faime cual, levanta acta, etc. Ou incluso... isto hai que facer un reglamento, hai que botar a andar, pero incluso, pois, se ti queres facerlle unha caracterización, chegale un centro que eu separo barbaramente, e dicir, eu vexo que non, pero bueno, vale, pois vamos facer unha caracterización, pois ten que ser un funcionario que chegue e chama collar mostras unha empresa baixa a supervisión de funcionario, caracterícese e de, mire, isto non dá o que usted di, o sea que tal. O sea, é un corpo de inspección como a inspección do oral ou demais. Eu creo que non hai posibilidade de ceder funcionarios, non existe. O sea, ten que ser funcionarios de carreira, que é unha dificultade bastante elevada. De feito, tivemos en certo momento pensar, bueno, facemos un corpo de funcionarios por programa, non sei que tal, co cual, bueno, pois se non vai, sería moito máis flexible, non? Facémoslo por 3 anos ou 2, non é que os concellos non caen, bueno, pois nada. Pois desfacémoslo, non? Non, ten que ser funcionarios de carreira, non hai esa figura. Non, teria que ser como oral ou como Apple ou como unha cousa dese tipo. Ahora, eso, caracterización, mirar, non sei que, claro, se hai que chegar ao expediente sancionador, sabedes que hai que collelos con papel de fumar os expedientes sancionadores. Ten que ir con todo, non sei que, ten que ir, non, ten que ir... desa maneira, claro, entonces ten que ser funcionario de carreira, e aparte eso, por exemplo, unha operación tan sencilla como que un lle discute, non, é que a empresa di que ali botan unha cuarrada, que non son bioresiduos, non é nada. O paisano dixe, non, que va, están moi ben separados, vale. Temos que ir a unha caracterización. Hasta to que sea algo moi burdo, pero senón temos que ir a unha caracterización. Hai que ir a unha mostra, que non sei canto, xa... todo con, non, o radar está afinado, non pasou a revisión, non, se non pasou a revisión, non vale a multa, non? O mesmo. Máis cousas. Sí, hola, bo día. Nada, antes de nada, agradecerche esta xornada, que está sendo moi instructiva, pero quería saber a túa opinión. O tema da redacción da nova ordenanza, que nos aconsellas? Facela xa canto antes ou agardar a que a Xunta faga un desenvolvemento normativo pola súa conta desta lei? A ver, a Xunta xa fixo, creo que se vai reproducir o que pasou no 2008-2009, non? A Xunta fixo a lei de residuos anticipándose ao Estado, e despois resulta que non a cambiou, cando o Estado cambiou, realmente non estaba ben axustada. Agora fixo o mismo, porque realmente, a directiva é de 2018, hai 2 anos para traspoñela, pasaron 2 anos, 2020, mediados 2020, ninguén, creo que maio de 2018, ninguén a traspuxo, entón a Xunta lanzouse. Realmente queda bastante desfasado. Na anterior lei, na 22-2011, poñía
unha transitoria segunda, creo, é igual, non me está, ou terceira, unha. Puñeio por ali que os concellos terán que adaptar as ordenanzas no prazo de 2 anos. Ningún. No seu defecto, serán de aplicación as normas que publican as comunidades autónomas. Ningúnha. Ningúnha. O sea, que era supletorio. O sea, que se a comunidade autónoma nos aplicarían a todos, como ninguén adaptamos as ordenanzas, todos os concellos teríamos que aplicar a comunidade autónoma, non escuro ninguna. Eu non agardaría por eso. Non agardaría porque, aparte, despois entra que si pon as normas, que si eses historias, primeiro, que haxa vontade por parte da, non da Xunta, non sei se hai ou non, vamos. Pero despois que si entra a, non, a FEGAN, que si entra non sei que, que si entonces nos invade competencia, non nos invade, bueno, eu non agardaría, francamente. Mira como está o panorama en todo Galicia, mira como está, non agardaría. Pero bueno, é unha decisión de cada concello. Mais cousas? Bos días. Perdón. Bos días. Francisco Meis, do Concello do Grove. Aquí ao final. Sí. A miña pregunta é moi sinxela, un sí ou un no. No caso do control e inspección, cando falabas de policía local ou ben o corpo de funcionarios, no caso da policía local, a formación dentro da colaboración entre administracións, entendo que a faría a Deputación de Pontevedra, a policía. Sí, salvo na parte da parte xeral, sí, o sea, a ver, a nosa toda a colaboración. Vale. Ora, despois se ten unha ordenanza propia, a ordenanza do concello. O sea, entonces, bueno, nós podíamos trasladarlle esa ordenanza, pero bueno, supoño que será máis lógico que eu traslade. As policías locais xa sabemos o papel que teñen dentro dos concellos, que pode ser moi esa parte que di que é seguimento do, como é, fazer cumplir as ordenanzas municipais ou que sea, pois non é precisamente a parte das policías o que máis gusto lle dá. Non é precisamente, non. Bueno, sabedes, non o sabedes todos que non é. Prefiren andar non, con outros labores que non lle corresponden colateralmente, como non delincuencia, como tal, ou incluso outras que as ordenanzas locais. En xeral non é precisamente, excepto claro que haxe unha denuncia por levantar un muro ou tal. Pero, ora, eso xa é cuestión interna de cada concello. Eso é, a lei permite a policía local ou permite os funcionarios. Entón, eso, claro, eso xa é unha cuestión interna. Quer dizer, como faría eu? Evidentemente, se vou facer unha ordenanza, estou pensando que na policía local vai a ser inspectores, daría participación na redacción da ordenanza, por exemplo. Claro, que non me poñan cousas que vayan, bueno, pero intentaría non que estuveran así. Ora, iso xa é cuestión interna de cada concello, de cada dinámica. Sabemos que hai o de sempre, non? O xefe de policía local que está máis enfrentado co goberno e co oposición e co mundo que pouco, outros son non moi colaboradores, eso cambian incluso, eso xa é unha cuestión interna. Pero bueno, a pregunta é así. Moi ben, moitas gracias, Óscar. Máis cousas? Sí, aquí hai... Ola, eu son Vanessa, son técnica do Concello de Ribadumia e voume ir ao último punto, a necesidade de investimento para cumprir os obxectivos, porque, bueno, eu entendo que moitos concellos lle pasará como a nós e isto supón un cambio total do sistema de recollida que temos agora mesmo. Entón, a que apoios económicos faría referencia a ese apartado? Faría a todo como as anteriores convocatorias. O sea, a idea, as bases non están feitas, porque non, ainda, digo, non sei se vai haber esas bases ou non, non sei se vai haber esa demanda ou non. Entón, sería, eu necesito, pois, contenedor de tal tipo, composteiros comunitarios, necesito un camión dividido en compartimentos para facer porta a porta, necesito que sexa, moi ben, é dicir, bueno, pues, sale unhas bases en que se di, mire, pues, son pues, financia diputación, supíamos 70%, máximo 80 ou 50, da igual. Preséntanse, valorase e danse, pero a novedade é que Ribadumia non entrou nas anteriores, pero xa pasou nas anteriores igual, a novedade é que vai estar condicionado ao cumprimento de objetivos. O sea que, tanto na valoración, dicir isto que é comprar un camión a menos que porque sí, pois vai levar menos puntos, que dicir isto que
vese un paquete completo de que intenta cumplir objetivos. E igual despois seguir. Que eu estou convencido que se hai vontade, se poden os instrumentos, se van cumplir. Se non hai, ou cuidado, que tal, todo non. Máis cousas. Xa me servín eu, gracias. Bo día, eu son Samuel Lago do Concello de Cambados. O fío do que preguntaban desde Ribadumia, no último apartado, para persoal técnico de apoio, vai haber algunha axuda? Mestres composteiros, por exemplo. Non o sei. Digo sinceramente, non o sei. A experiencia está sendo moi irregular. Está sendo moi irregular, entonces, pois, si hai mestres composteiros nos concellos que se dedican a podar, dedícanos a non sei que, outros dedícanos tal, está sendo irregular. Outros que collen un ano e despois o seguinte ano despiden, outros que en canto se acaba a subvención pois parece que non tiña nada que facer. Entonces está sendo relativamente irregular. Entonces francamente, non o sei, temos que facer unha avaliación máis a fondo. Tampouco temos neste momento, non, claro que non podemos ter tamén o persoal continuamente con programas de 3 anos, programas de 3 anos, programas de 3 anos ou de 2 ou tal, non podemos ter continuamente así, terá que buscarse a vida, que dicir, agora hai algún aquí que xa creo que está en La Palma, non? Ou foi en La Palma, na Illa da Palma. Claro, que dicir, terá que buscarse a vida donde sexe. Si temos un personal cualificadísimo, os concellos non lle fan encaixe e os aproveitan, que creo que sería unha gran función. Claro, por exemplo, si parte deles foran funcionarios neste momento, xa podían facer de inspección. Pero non o son, me parece que non convertiron a ningún en funcionario. O, bueno, a ningún, quer dicir, igual está un e sacan a súa posición, sale outro. Pero, bueno, non convertiron a ningún. Entón, é un asunto, creo que fixemos maravillas, creou un corpo extraordinario de xente preparadísima, pero pues, a limitación dos concellos ou decisións leva a que bueno, ahora estén, en certo modo, pois así como en un calexón que non sei por onde vai salir. Entón, seguir fomentando eso, temos 104, non? Persoas formadas. Traballando en residuos, bueno, outros despois foron os outros lados, pero igual temos 80, 60 e pico. Un corpo, un exército, dale, entón, pero telos así continuamente en esa situación, pois a mellor hai que mirar. O sea, un debate entre arro e xo, porque moi ben, igual van subsistindo o programa de 3 anos, 2 anos, pero que creo que se merecen outra cousa, ainda que sea pasando por un proceso traumático, que dicir, bueno, isto acabou, se teño que buscar má vida en outro lado. Seguro que por aí polo estado adiante, con isto, hai unha demanda de xente que sepa de residuos que non hai. O sea, que máis ou menos iránse arreglando casi todos, pero así de agonía un mes tras outro, non sei se é ótimo, pero bueno, tampouco está desbotado. Hola, bo día. Hola. Sí, sí. Son Ana Belén de Tomiño. Bueno, eu simplemente comentar que eu creo que agora o ideal sería xa empezar cas ordenanzas, actualizalas. Eu, por exemplo, en Tomiño, me gustaría xa empezar con ese paso, obviamente, ca vosa axuda. Pero, claro, queríamos saber primeiro datos de como vamos ca compostaxe, porque obviamente na ordenanza temos que meter todo isto. Claro, con isto da pandemia eu creo que se ralentizou todo. A ver, datos, bueno, os datos dinos máis ou menos antes polo gordo, o sea, a nosa percepción é que en plan voluntario podes chegar, podes rascar o 50%, pero bailando así, non? Entón, a clave está nos vamos, nos que son máis fáciles de controlar, e aparte teñen obrigas, porque tíos, non, a lei está ben articulada. Dicime aos fogares, hai que roelos. Vale, entón, se o falle porta a porta, ou se non van cumplir, bueno, se pillas un e tal, pero tal. Ora, os outros non, os outros van ter que cumplir sí ou sí. A ver, está sendo unha perversión do seguinte calibre. Chega a Xunta, que aí teño que, a Xunta, todas as comunidades autónomas, pero digo, no caso da Xunta, teño que dicilo incluso en términos políticos, porque todos estes, vamos, normalmente
talleres, cocedeiros, todo máis, son en xeral son teñen afinidade polo PP, teñen base polo PP, non? Xeral este tipo de, non, de tono. Sí. E foron un por un tacata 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 e non lle pasou nada. Non lle pasou nada, non se resinteu nin un voto. Os concellos parece que non podemos facer nada porque, bueno, entonces é que se nos vayan arriba. Bueno, pero hai unha perversión do seguinte calibre. Que a Xunta mandou certo momento, por en Pontevedra pasou, ao inspector de Sanidade, creo que tamén a Policía Autonómica, a empezar a ver que facían cos sándaches cos restos de comida, cos restos de carne ou de peixe, os supermercados. Vale, entón dice, que está facendo con isto? Bueno, tal, dice, con quen fai o servicio? Co concello. Consultaron arriba e dicen, no, se fai co concello non te metas. O sea, están aproveitando, ¿no?, como está o concello polo medio, para escapar de cumplir a normativa. Se non estuvera o concello, cumplía. É que... Mentre non ataquemos eso, que é o 50% dos residuos, que era unha auténtica barbaridade. Príncipe Felipe, por non poñer exemplos que poden ser comprometidos, Príncipe Felipe, que desta diputación, bueno, está ali a escola Carlos Orozco, que sea, xera residuos como 2.000 persoas. Hai restaurantes que xeran residuos como 3.000 persoas ao ano. Claro, eso non atacamos, seguimos pensando, bueno, que hai un ciudadano que me vota mal, vota ali, vota un ramallo, e, bueno, vota un ramallo, eso é un por millón de todo. Pero outro está xe todos os días votando, bueno, cando hai unha boda, por exemplo, que sale daí, claro, empecemos atacando máis simple e demais. Que eso non dá? Xa veremos, pero non ataquemos isto, o resto dar voltas. Non é andar mareando a perdiz, porque non hai gana de meterse, esa información xa hai, está clara. Está clara que non hai... Por iso, eu creo que hai que empezar pola ordenanza, xa. Xa hai unha base aquí, xa hai tal, iso non é difícil. Máis cousas. Boa tarde, Xosé Emilio, Xosé Emilio Barros, Mondariz. Nada, eu unha pregunta ao fío do que xa viña descomentando, ou en parte se ven comentando, non? Pero un pouco por matizar. Dentro, bueno, primeiro felicitar a Diputación, a Vicepresidencia, polo Plan Revitaliza, que o visto de que se ve hoxe aquí, digamos, fostes quen de haber dado no seu día un paso adiante, nese sentido, e digo, bueno, de Mondariz, en este caso, que somos un dos concellos piloto do Plan Revitaliza, e que, visto desde esta perspectiva, pois efectivamente creo que se fixo dende a Diputación un gran traballo, non? E, polo tanto, parabenizarvos polo programa Revitaliza e a todo o que significou. Non? Dito isto, quixera preguntar un pouco ao respecto dese apoio económico, non? De Revitaliza a esta nova situación, si, no caso como en este caso é o Concello de Mondariz, onde temos xa superada esa fase 2, estamos nesa fase 2, temos xa implementado, digamos, toda unha serie de estrutura e de proxectos alrededor de todo o que ten que ver coa reciclaxe, si de alguna maneira dende a Diputación se vai a manter, digamos, un apoio tamén a eses concellos piloto que, digamos, xa vimos asumindo uns custes, parcialmente, pero, bueno, uns custes ao respecto de infraestructura deste tipo, ¿no? A ver, os concellos que estades máis avanzados, lóxicamente, serán os que máis fácil o teñan. Porque serán os que máis fácil o teñan. Por qué? Porque se estades cerca de cumplir, digamos, presentar un programa, un proxecto para cumplir, é bastante máis fácil, que non digo que outro sea moi difícil, é querer, pero bueno, que outros que ainda están en... Aí sempre hai un matiz, que é o seguinte, que é... A ver, os produtores non domicilios teñen claramente, bueno, aí aprobarás en marzo, que sea, xa quedará santificado, xa teñen antes, pero bueno, teñen claramente que encargarse dos seus residuos, vale, como se encargan de outras cousas, como un tallar se encarga onde manda o aceite, onde manda non sei que, onde manda non sei canto. Vale. E se hai que mandar, dicir, que poñer o caldeiro dentro, dos caldeiros, tres caldeiros,
ter o que poñer el. Axudámosle, bueno, axudámosle. Pero que quede claro o principio, porque se non queda claro estamos perdidos. Aí é onde está. Entón, en función diso é o que van os recursos. Claro, tamén depende da ordenanza. Se ti na ordenanza pos, non, e me pesa cada fracción. E me pesa e me ten conectado con a miña ABP. Vale? Información. Vale, vale. Regalo e a báscula, non se preocupe. Vale, pero me pesa. Claro, porque as portas que se abren son enormes. E ti chegas e di, mire, usted ten que facer pola súa conta. Vale. Non, vou yo facer eu. Pero vai a pagar en función do que xenera. Vai ser máis barato que con un xestor privado, sí, pero vai tal. Sí, vale. Pero a cambio, por exemplo, se usted vende roupa, recóllenme roupa. Se usted vende aceite, recóllenme aceite usado. Vale. Non, que eu non quero. Vale, no, pues entón vas ter que pagar tanto. Senón, rebaixo. Claro, que tes na man o que queiras. O que queiras. Entende? Pa xogar con estes. E non estamos falando de arruinar a ninguén. Estamos falando de 1% da facturación. Por exemplo. Que seguramente sobren. Moitos concellos sobren. Claro, iso é cuestión de poñerse de decisión. Depois o resto son miudencias. Como se dís, bueno, mira, pois pagasme 1% se posti ou se poche te poño o material ou pagasme 0,8 ou 0,9 se o posti. Ou poño chue. Vale, non vai ser eso a ruina nin vai a cambiar. Ora, se vai haber axudas para iso, sí, é os concellos que, vamos, que estades máis, vamos, entrastes na primeira fase, que son os únicos que pasan do 20, bueno, Pontevedra andar no 20, agora 20 algo, o Grove non sei en canto anda, tendes aí o dato, que o Grove en canto anda, 20, en? 18, 19, 28, sí. E depois os que pasan de 30 son eses 4 que tal, non? E xa están unhas cifras que bueno, que se pode atacar, o sea, que, claro que dou bons resultados. E depois tuvo unha ventaxa, eu creo que con ese satisfeito, por exemplo, bueno, de Mandariz, o cambio de alcaldía e demais, eu creo que ese satisfeito é que non se montou unha guerra que foi un error, aquela guerra dos 90 dos residuos, foi un error monumental. O sea, solucións técnicas, discusións políticas, entonces a favor de un, a favor de outro, un disparate absoluto que non beneficiou a ninguén, porque un encenero agora fai falta. Non hai. Outra cousa que vai a todo incinerar. Esa é a discusión, pero non, a incineración non, hombre. Por favor. Non, ou ao revés, non, compostaxe non. Foi un erro monumental. E afortunadamente isto, pois, bueno, houve algún intento por aquí cerca de montar lío con isto, pero ao final creo que foi un favor para todos. Porque ao final, hai o que hai, bueno, podemos discutir o que queiramos e demais. Máis cousas. Bo día, Silvia Torres, Mestra Compostela, Concello de Valga. Respecto ao que estabas falando das grandes produccións, que efectivamente sí que son unha porcentaxe moito máis elevada que os usuarios domésticos, pero bueno, a hora de tratalos, si non se dispuxera de espacio para hacer tratamento in situ, pero se quixera facer dentro do propio concello, como salvamos o tema normativo, así como de as infraestructuras precisas, xuntando tamén o tema da fracción vexetal que se pasou por riba co tema das queimas, que aquí está moi arraigado non solamente como actividade medioambiental, sino como algo cultural, pois nos concellos que somos moi rurais, para poder tratar toda esa fracción vexetal, todo eso combinado con tema de bioresiduos, si se vai poder facer a nivel normativo, pois nunha zona do propio concello, e se vai haber apoio económico para financiar todo ese tipo de actuacións. Ben, estuve falando co teu alcalde onte, e plantexoume esta cuestión. Evidentemente, sí, non ten por que haber medio problema. Ahora, a min non me salen as contas, Porque para que non vayan por composteros comunitarios xa ten que ser unha cantidad xeitosa. Pode ser,
Non por cantidade moitas veces, sino porque non se dispoña de espacio físico. Bueno, pero pode ser, se un comunitario pode estar fora, por exemplo, que sei, pois, o como le chaman, este de Barrantes, pois está o composteiro, que é do negocio, está pechado, está na vía pública. Sí, sí, tocoume leválo, sí. Bueno, entonces eu buscaría calquera outra solución. Por qué? É que é un problema de contas. Entonces, se ti recolles unha tonelada diaria e tens que levar a 50 kilómetros, pois resulta que a eficiencia é fatal. Porque, claro, o camión, se non leva 8 toneladas ou o que sea, xa me dirás que demonio pasea cunha tonelada. Vale. Se ti tens 300 kilos ou 20 kilos diarios, recollelos é unha atrocidade en términos de eficacia. É unha atrocidade. Entón, é moito máis eficaz compostalo ali in situ. Ahora, entonces, claro, eu non foi o que dixen, tal. Evidentemente, si dá as cifras, por exemplo, temos un restaurante que levo el mismo, encargas el mismo, de leválo a unha pequena planta. Pequena planta que está a legal. Ilegal non está seguro. Legal, eu creo que sempre faltan os papeles solo. Está legal, pero falta os papeles, o sea. Claro, falaríamos nese caso, como salvamos a administración. Estamos tamén nun país que hai que ter papel para todo, non? O sea, que bueno, ilegal non está, seguro. Ahora tal. Bueno, pois leva el, pero leva el. Claro. Xa cambia radicalmente. Dicir, aquí non mo queres porque non che gusta diante, aquí non sei que, porque deixemos algo de sobra, non sei que, pero algo de sobra. Entón, pois lévalo ti. Xa que é tan fácil, lévalo ti ali. Se cadra xa cambia totalmente a perspectiva. O sea, é que mentre sigamos pensando que pobriño, a ver como axudo, que non vai a ser, non hai que facerlle. Non hai que facerlle. Iso é como na Illa de Arousa, que ainda está aquí, que había unha policía local, ahora cambiaron todos, había unhas policías locales que eu creo que nunca multaron por o tráfico a ningún da illa. E se multaban, quitaban a multa. Entendes? Claro, a consecuencia era que se ti chejabas ali, querías entrar na casa, igual tiñas o coche metido diante da porta. Claro, así, se vamos con esa actitude, seguro que aquelo vai ser un caos. Bueno, ahora chejou unha policía local que exerce de policía, aquelo é a revolución, pero bueno. Claro, se non partimos desa idea, oye, que obriga por lei é del, non é do concello, é del. Competencia non é do concello, non ten obriga de prestar o servizo. E se o presta nas condicións que opiña o concello, obriga del. Non é domicilio, non, obriga do concello. Se é un negocio, obriga del. Por iso insistín moito antes neso no que significa. E diría que non. Mira, estouche facendo un favor prestándoche o servizo, Non ti a min dicindo que me separas, Tes obriga a separar, tes obriga de responsabilidade dos residuos. Se non cambia, non é para dicir así, evidentemente, pero caramba, ou cambiamos a perspectiva, non estamos perdidos, porque cal é o problema aquí entre que o Revitaliza foi voluntario, que se facía apostolado, que o movimento ecologista era la persuasión. E ademais, sigue estando metido eso. E despois, bueno, cuarto factor, que os concellos eso de poñer orden, sudan, e así non se avanza, o que está demostrado que non se avanza, que non se chega. E por eso, puxen a revolución, insisto, que é unha auténtica revolución, ou partimos deso, tían deso concello hai 30 anos, tiña que recollerle a calquera gorrinada que fixera. Es que xa non é certo. Non é desde a lei de 2011, que non é de onte. Entón, ou se parte disso e dicir, bueno, mire, ou vamos polas boas, pero fai isto, ai, non. Bueno, vamos sacar o libro. É que... Eso, por exemplo, teño discutido moito, nos revitaliza, que vas co composteiro individual, e vaime a rebaixar, e vaime a facer, e vaime non sei canto, non? E dicir, bueno, mira, isto así non pode ser. Vale. O sea, mira, vamos ir todos a negociar amablemente. Ora, a pistola leva alguén, leva un ou outro. Só hai unha pistola, leva un ou outro. Claro, entonces, se resulta que di, non, está moi ben, pero non me dá jana. Non che dá jana, 200 euros o ano. Vale.
E xa está, non, amigos, pero é que, mira, recolleche a ti, vai me costar 250 euros. Non che vou cobrar, como che 150? Ou 200, ala, é que senón é imposible. Senón a pistola ao porto ten outro, vas a negociar contra alguén que ten a pistola, estás perdido. E a lei, a pistola dalle a administración. Non é para usar, evidentemente, pero caso de usala, te la digo. Senón é imposible. E senón, non vai. É que non vai, non foi ningún país do mundo, non foi ni nos países estes, ai, que cuidadoso, Suiza, non sei que, non sei canto, Suiza, non sei que, cámara, non sei que, barrazos, se te ocurre botar mal un tal, e o día seguinte, o mismo día, tes a policía na porta, o barrazo de 1000 euros, así, para empezar a falar, despois falaremos. En ningún país do mundo, en ningún. Nin seguramente na aldea ou na cidade da Greta Thunberg este. Ningún. Esos son os datos que hai. Entonces, non inventemos o Mediterráneo que está descoberto. Bueno, máis cousas. Bueno, a mí gustaría saber cantos manifestan interese polo vamos, porque a información e sobre todo a inspección pois se bueno, delegala que se constituye, bueno, delegala na Diputación. Mandarásevos un escrito en non sei para que contestedes, pero gustaría meter así un tendes que pensalo todos, ou é alguén que xa tiña. ¿Qué? Evidentemente, se creamos un corpo de inspección, a ver, comentaba aí fora con alguén, se creamos un corpo de inspección, será para ir, o sea, antes das municipais non se vai a meter a dar barrazos a mansalva, a ver, home, que... A ver, home, que todos sabemos o que estamos falando, vale, pero mentre se creas que vai por aí de primeira volta, oi, hai que facer isto así, hai que facelo así, bueno, xa veremos, non, hai que facelo así, non sei que, non sei canto, bueno, evidentemente... Excepto que haxa algún... Claro, que dice, no, hai unha cuestión, por exemplo, que tampouco, non digo excepcionalmente, porque se hai algún reticente, recalcitrante, e che están cumplindo os outros, ganas, se cae dicindo de dalle. Porque eso de que, eso non é certo que perdas, porque aí metes un barrazón, se é recalcitrante, vai presumindo, va, eu deso, non sei que, va, incluso outro dí, va, pero bueno, en principio primeiro, non daría por prazos e segundo está claro digo, isto é unha cousa a 3 anos, non? O sea, pero a 3 anos arrancando e dándolle, non a 3 anos así, é para cumplir no 25, non? Que temos o 55%, non? Pero claro, isto leva o que leva, non? O tempo que leva é a dinámica que eleva, claro. Normalmente instituir un funcionamento como pasou co oral, non? Pero en estes momentos que plantexe iso o oral? Ninguén. Claro que sí. Claro que sí. Duvido que non sea necesario igual, pero bueno, xa sería moito menos. Duvido, porque un dos problemas, eu polo menos polo que escoitei, pero bueno, igual me estou metendo en patacais, non? Pero algúns dos porta a porta, por exemplo, foi diseñado de tal maneira ou con un optimismo que despois o control, bueno, non, vou a rebaixar, vou a cobrar máis, non sei, cobrase todo o mundo igual, porque senón non hai maneira, porque claro, imagínate chegar, pesar cada un, pesar, non pesar, entonces quererse facer por defecto, pesámosle só a fracción resto, claro, o cual é relativamente injusto, porque, oi, se eu pola miña dinámica de vida, pois, xenero máis resto, se paro como un santo, non? Xa, o sea, un control tan polo miúdo, como teóricamente teria un porta a porta, tampouco tan fácil de ter, porque é moi costoso, o sea, moi costoso. Claro, eso, por exemplo, o sistema que teñen nos cantóns de Suiza,
que é cunha etiqueta, control, como botes unha sen etiqueta, gache un barrazo fino. Ten que ser coa túa etiqueta, que a etiqueta, claro, é facilísimo, non? Un lector óptico, non, pasa por unha cinta, pesa todo. Pero, non sei, eu si... Supoño que se pagarán 400 euros no mes ou 500 de residuos, máis ou menos, para recollecho cada 15 días. Imagino que deve ser algo así, vamos, imagino, non sei, non, é máis ou menos así. Bueno, pois entonces mandaremos así... nos temos que ter, o sea, digamos que a inanición sería non facelo, nós non nos podemos poñer a facer un corpo de inspección sin... Sí, vamos a ver, preguntas unha ronda, o recolle unha ronda xunta e demais. Bueno, é unha solución, pero nos entendemos unha solución que está ben, pero entendemos que ten, cal é o único defecto que ten. Bueno, había que verse aberto, se está integrado no sistema, non está, bueno, había que mirar moito máis cousas, isto non é sí ou non, pero en principio sí, cal é o problema, que a idea é concentrar todo outra vez. Co cual, o problema de recoller no rural disperso, rebaixar a frecuencia de recollida, se poso marrón, pois desaparece, ao contrario, multiplica, senón porque tens que recoller o verde, porque seguro que vai haber orgánicos no verde que van cheirar, e tens que recoller o marrón. Claro, pero... Habrá moito menos. Pero o problema dos orgánicos é que non encaixa moito menos, é que ti tes un... Pero é un problema conceptual, é un problema de dicir, facamos teco composteiro individual, ten obriga de facelo, presione para facelo, non sei que, e recollo despois, bueno, pois o verde con tarxeta, non tarxeta, vale. Ora, se é, boto este no contenedor todo, teño un verde que por resto, teño un, que ora iban os orgánicos aquí, ora teño un marrón, entonces teño que recoller, porque o problema non é cantidad, o problema é que ti tiran che os restos dun xurelo, entendes, non... ou de dous, nun contenedor, en que non haxa nada máis cheirache. Non é un problema de cantidad, ese é o terrible dos bioresiduos, que non hai maneira de recollelos. Bueno, en Alemania, en Suiza, recollelos cada 15 días, teñen que ter un congelador, un frigo. Claro, eso son solucións moi traumáticas. Entón, precisamente, o revitalizo que pretende, que aparte a directiva, se a lei, desa lei, principio de proximidade, todo o que poida tratarse in situ e non trastealo, pois facelo. É o defecto que topo, outro marrón, en Pontevedra tamén temos un marrón. Nos sitios en que non entran comunitarios nin individual, pois temos que facelo, claro. Entón, nos temos particulares, teñen composteiros que teñen xogamas, pero nos repartimos todos. Claro, pero eso ten un defecto. Estamos repasando os concellos que queren estenderse. Está repasando que está pasando cos composteiros individuais. Vale? Que se repartiron así. Bueno, primeiro, a xestión é non deficitaria, é casi perigosa. Vale? Como é isto, non? Como o viño da casa, non? Como é da casa, por si acaso casi todos supoñen ao fondo da finca xunto a casa do veciño, non ao xunto da súa casa. Xa para empezar, o sea que tal. E a xestión está sendo tremenda, excepto casos excepcionais. Cando se xestiona, ou se vota, vamos, cando se vota, que estamos descubrindo casos, por exemplo, que hai repartidos 400, están en funcionamento 80, 90, cousas así. Dan xardineiras, casetas do can, dan de todo, menos eso. Claro, pero bueno, ese sería o de menos, perdes un composteiro. O problema é que nin hixiniza, nin esteriliza, é que pode ter algún problema disso. Porque non se pode ter a compostaxe, é un mecanismo, como a facer viño, como a fermentación de viño, é un proceso natural, que non é difícil de seguir, pero necesitan as pautas. E como non se fan esas pautas, en os individuais non se fai. Precisamente unha práctica desaconsellada hai 30 anos é nunca de un composteiro individual sin ningún control posterior.
falados comunitarios. Precisamente na lei, por exemplo, si favorece moito a lei os composteiros comunitarios por Pontevedra, por Revitalice. Porque as experiencias que había en Guipúzcoa, en Navarra, en outros sitios, era para dicir prohibido. Claro, aquí demostrou que funciona. A cheira moito menos un composteiro comunitario ben xestionado e inmenso que un individual ali na esquina. Ademais, porque, en fin, teño salí alrededor, sei o que hai. Hai que botar estruturante, hai que arealo, mínimo, hai que facer unha serie de cousas, senón, pois sale calquera cousa. Non? Ademais, entón, isto necesita un mínimo de seguimento. Ora, eso podes aproveitar o composteiro de que teña pintado por fora a Sogamo ou a Coembes, está que teña. Eso podes aproveitar, pero outra xestión sí que hai que saberle, vale? Mira, eu estuve temblando en Santiago no ano 17, por aí. Ocorreuse de felicidade de poñer composteiros comunitarios. O concelleiro que levaba estuvo falando comigo e dixenlle caixa sorte. Ninguén que tuvera nin idea para seguirlos. Ninguén. Estruturante, vamos a ver se poñemos, non? Con chave e tal. Afortunadamente chegou a pandemia, pecharonos e acabouse. Pero claro, estamos aquí escornando para sacar adiante os composteiros comunitarios que funcionan como un reloxo, que consigue un compost maduro en 100 días, que ten un índice de xerminación do 95%, que non ten a mellor terra do mundo, todo, o sea, todo. Pois resulta que nos sale na tele e tal un composteiro comunitario en Santiago que se monte un lío, que cheira, que sale non sei que, pois si caixa sorte, claro, é un que digo sempre, non, cando se visita, porque aquí en Pontevedra todos os días temos unha visita de, bueno, pues, un concello de non sei onde, de Cataluña, de Canarias ou que sea, e ven os composteiros comunitarios e que ven, dicir, non clocalos, clocalos e demais, pero ter alguén que sepa manexar, que senón podemos ter un lío. E cos individuais non houve líos, porque ten a súa finca, pero a maioría están xestionados. Mira, normalmente, primeiro, non fan compost. A imensa maioría non fan compost. Fan ali unha cousa que sale tal. Nos que estamos, nos, si sale compost, si conseguimos pasar 50 grados, que eso non pasa ningún, dos que non están ben xestionados, nin chega a 40, nin a 30 veces. Os individuais. Si están, home, igual estou dando algún dato, mas creo que os datos son correctos. Normalmente os que hai ali, eu, por exemplo, teño ali na illa, os familiares, os veciños e tal, nunca vin un quente. Nunca. Nin no branco. Estamos, eso, pasado 50 graus, que eso non é fácil, Están salindo con 4 normas de funcionamento. E se non, pois podes te meter nun problema. O sea, podes te meter nun... A ver, non vai ser nada grave, pero que non está dando ningún problema. Os que se gestionan ben non están dando ningún problema. Máis cousas? Puntualidade case británica. Puxemos a unha e a unha. Pois moitísimas grazas. Iso é porque como levo o micro así, confundidivos cun artista, non? Aplaudir que catuou, non? Bueno.